Ola, imos desde a Asesoría de Bibliotecas Escolares iniciar unha nova sección na nosa páxina. Nestes meses que vai xa andando o presente curso 17-18, o noso cartel xa estará en todos os centros, xa colocados en moitas das bibliotecas escolares, xa moitas actividades para axudar os nenos e nenas dos nosos centros a aprender a pensar coa biblioteca escolar. Ídenos enviando tamén aquelas actividades que fagades ao redor deste lema. Lembrade que no noso Twitter tamén estamos recollendo imaxes do cartel nas propias bibliotecas para abrir as fiestras da rede ás nosas bibliotecas e que se vexan tamén. Iremos poñendo pequenas informacións, pequenas novidades. Ben, pois esta é a primeira información a primeira comunicación a través desta fiestra que abrimos, que imos denominar Asesoría Informa. Xa vos iremos contando cousiñas, pequenas informacións, novidades, as convocatorias ou as resolucións que irán aparecendo, haberá noticias en breve, todo aquilo que consideremos que vos poida servir de axuda no voso labor cotiá. Saúdos de parte de toda a equipa de Bibliotecas Escolares.